Estamos na comarca do Salnés, no concello de Ribadumia, un concello de uns 5.000 habitantes, eminentemente rural, pero que cada vez recibe moito máis visitantes en busca de experiencias enoturísticas, de paz, de descanso, de rutas de sendeirismo. Aquí nesta parcela pois había unha construción do ano 1980 totalmente en situación de abandono e nos puxemos a plantexar que facer con ela e atopamos un apoio decidido no GDR do Salnés, non? Tamén no Concello de Ribadumia, que nos orientaron un pouco en canto a poñela en valor para destinalo a esa demanda que hai dos viaxeiros que buscan un descanso de calidade, completando un pouco a escasa oferta que hai no Concello de Ribadumia. Dende os comezos a axuda do GDR Salnés Ulla Umia foi definitiva, non? Todo o proceso, pois a verdade é que foi un proceso moi longo, de estudos, de diseño de proxectos, anteproxectos, permisos, Augas de Galicia, Xunta de Galicia. En todo atopamos o apoio técnico de todo o personal do GDR Salnés Ulla Umia e tamén, hai que dicirlo, do Concello de Ribadumia. Pois aquí conseguimos poñer en marcha unha pensión de categoría 3 estrellas que en definitiva se concreta en 2 apartamentos, unha planta superior e unha planta inferior, con capacidade para 6 huéspedes na planta superior e outros 6 na planta inferior, e a oferta completámola pois cunha finca exterior tamén a disposición dos aloxados e que en definitiva dispoñen de unha piscina e de unha cociña exterior para convivencia e disfrute dos que aquí se veñan a descansar e a disfrutar.